Fraguas foi un home que naceu en Cotobade. Fai anos que nos deixou, pero segue aquí con nos. Escritor e folclorista, defensor da súa lingua, loitador nos malos tempos, amante da súa Galicia. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. Como a eles sempre serán recordados, defendendo a súa terra, a súa lingua, o seu legado. E por iso yo adicamos Antón Fraguas este ano, pois xa decían fai tempo que habían ter que darllo. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. Antón Fraguas. Galegas, podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. O Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira, polo que fixo pola terra. E este ano se dedica o Día das Letras Galegas. Podía ser de outra maneira.